Baldino! Son as primeiras chamadas que recordo. Miña nai e mais a tía Carmen baixaban a Barmontes polo agua. Os seus berros batían na canteira cai na outra banda do río. Sen facer caso de camiños e carreiros, corrían a treu, crebando o vino. Era despois de xantar, o sol queimado, zoaban alcorizados os tabagos. Que será do neno? Caería do río. Ai, Sanatoriño, nos vaya. Na víspora, dérame meu pai unha somanta por lle enfarruscar a cara con feluxe o neno do señor. Un rapaz moi limpiño que come pan trigo, bebe leite con café e non se ten que erguer cedo para levar o gando a pacer. Meu pai non quiso saber o que Manolito me fixera denantes a min. É o neno do señor e abonda. Pero por máis que o sexa, pareceme que non ten dereito a darme cos seus zapatiños novos nas canelas, nin cuspirme, nin dicir que se les queren nos teremos que deixar a casa as leiras. Coa rabecha, deiteme sin cea e botella a noite experto, chorando. Tive mágoa de min por ser un neno pobre. Os pobres de todo que andan polas portas esfarrapados e ás veces ata roban patacas ou millos para comer, están mellor. Aturamos de fora, pero non é a casa que queren andar ben co amo, porque eles comerán ou non, terán ou non terán zocos, pero está libre do señor e de Manolito. Pola mañá, erguíme cando todo. Fun como o pelo monte. No todo me cantaba preguntado, pero non me dixo nada. E eu amostrei cara de ferreiro. Voltamos, sen dar fala, cando os bois comenzaron a encrechar o rabo coa mosca. Senteime, quitei os zocos e desabotei a camisa. Estaba canso e o sono venceu. Dormí nun guanaco, non sei canto, e acordei mentre soñaba que Manolito corría atrás de min cunha escopeta. Poida que ande na miña busca, pensei, pero non me importou. Meu pai zoscábame sin ter porqué, e eu quería lle demostrar que non teño medo. Por eso fuxí. E xa daquela teimaba irme para longe, non quería tirar a Manolito. Tenme a facer moreas de terra. Sempre me gustou xogar coa terra. Estaba morna a datona. Ademais, abaixo, gardaba alguna lentura. Primeiro fixen un valo, despois unha ponte. Unha ponte con follas de millo e barba de mazaroca por derriba, a xeito de chan e orelas. Foi cando ouvín que me chamaba. Erguíme de súpeto, pero volteime a nagar. Neno! Primeiros berros viñan da banda do camiño. Despois, pareceume que saían do recibo. Seguín no meu trafeiro de amorear terra coas malas. Tamén construí un forno de croño e arrinquei millán para poñerme de arredor. Non me movería dali. Fixen a promesa de fuxir da casa para sempre se meu pai me volvía a zoscar.